Señores conselleiros de la Xunta de Galicia, autoridades, señoras, señores, muy buenos días a todos. En nombre de Nueva Economía Forum me complace darles la bienvenida y agradecer su asistencia a esta nuestra primera edición de 2013 de Forum Europa Tribuna Galicia, que como siempre organizamos con la colaboración y el patrocinio de Audasa del Grupo Itinere y de Banco Pastor del Grupo Banco Popular. Es un placer para esta tribuna recibir hoy de nuevo, creo que no es la primera vez que nos acompaña, al conselleiro de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria, Xesús Vázquez, que va a ser nuestro ponente invitado de esta mañana. Y queremos agradecer a Emilio Pérez Nieto, empresario, presidente de Pérez Rumbao, que haya aceptado hacer la presentación de nuestro ponente y del acto. La tribuna es suya. Pues muchas gracias. Buenos días, señor consellero de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria, señores conselleiros, señor presidente de la Diputación de Ourense, autoridades, amigos, muchas gracias por vuestra presencia en este desayuno de trabajo. Solo desde el crecimiento económico seremos capaces de eliminar el peor problema que afecta a nuestra sociedad, el paro. El motor de la economía y del crecimiento es la iniciativa privada y, más concretamente, las empresas y, dentro de estas, aquellas pequeñas y medianas empresas, la mayoría de ellas familiares, que son el sostén permanente del empleo. Hoy todos estamos especialmente preocupados por esa parte del paro o del empleo, que al final son dos caras de la misma moneda y que afecta a los jóvenes. Corregir este desajuste corresponde en buena medida a la capacidad de integrarse en el sistema laboral a través de una formación adecuada para la oferta de trabajo. Esta formación debe de iniciarse desde los primeros pasos en la escuela. En este sentido, el esfuerzo planteado en Alemania y el éxito recogido parecen un buen ejemplo a seguir. En el año 1991, la Conferencia de Ministros de Cultura de los Länder alemanes fijó los siguientes objetivos para las Berufsschule: la enseñanza de un oficio que aúne la competencia profesional con capacidades humanas y sociales, aportar flexibilidad en un mercado laboral y una sociedad en continuo cambio, con las vistas puestas en el desarrollo de Europa, la disposición para abrirse a una formación ampliada y continuada y la capacidad y disposición para fomentar, dentro de la vida personal y social, el comportamiento responsable. Parece que estas 4 recomendaciones se pueden adaptar a la situación en la que hoy se encuentra España. Frente a porcentajes de elección de estudios de formación profesional que en Alemania alcanzan el 60%, en España solo llega apenas a un 35%. De igual manera, mientras un porcentaje muy significativo de alumnos en España abandonan sus estudios al terminar la formación primaria para acudir al mercado laboral, en Alemania se continúa con la formación hasta los de 15 a 20 años. Este sistema alemán combina una parte de formación teórica en los centros de formación profesional con una práctica en el puesto de trabajo o en los talleres de aprendices. Normalmente dura unos 3 años y existen más de 370 profesiones reconocidas con objetivos firmados y formativos fijados. Las Berufsschule son escuelas a jornada completa que preparan a los alumnos para una actividad profesional o para una formación profesional y al mismo tiempo dan una formación general. Además, como ya hemos mencionado anteriormente, la oferta formativa de este tipo de centros de trabajo es extraordinariamente alta. El sistema de formación dual alemán cosecha éxitos probados, por lo que su implantación en nuestro país, con la personalización adecuada, parece conveniente y su urgencia no permite esperar más. Compartir experiencia y teoría es trascendente. Nosotros, en nuestra empresa UNVI, que se dedica a la fabricación de carrocerías para vehículos de pasajeros, nos enfrentamos al gravísimo problema de encontrar trabajadores que puedan sustituir a las cohortes de los que, por motivos de edad, abandonan el suyo. Esta situación se convierte en trascendente cuando, además de incorporar a los profesionales mejor formados técnicamente, es una exigencia permanente en la búsqueda de la calidad y de la productividad necesarias para salir a los mercados cada vez más competitivos.
Estamos en 20 países de manera permanente y recurrente en la competencia de una economía globalizada y necesitamos un grado de formación específico que permita a nuestros trabajadores producir modelos de alto valor añadido. Por eso, cuando nuestro consejero de Cultura, Educación y Ordenación del Territorio me llamó para invitarnos a participar en el programa de formación dual, nos sentimos muy ilusionados para, dentro de unos plazos que lo hagan posible, implementarlo en UNVI, de suerte que podamos acompañar a un colectivo de alumnos durante 2 o 3 años mediante una variación de formación teórica y práctica, de forma que al principio sea más teórica y menos práctica y gradualmente menos teórica y más práctica, de manera que al finalizar ese periodo un porcentaje alto pueda integrarse en la plantilla de nuestra industria e incluso en otros centros de trabajo de nuestro grupo. Así pues, hoy, presentar a Jesús es, además de una satisfacción, un deber recompensado de antemano. Jesús es un alemán español, o bien un español alemán, que sabe que las cosas hay que hacerlas, tiene criterio para hacerlas y empeño para llevarlas a término. Nació en Nuremberg, donde supongo que aprendió ese tesón necesario para alcanzar los objetivos. Explica sus conocimientos en la Universidad de Orense, donde, por cierto, también tutelaba un máster en cuyo desarrollo Pérez Rumbao, matriz de nuestro grupo, colaboró. Es profesor titular de Organización de Empresa y Marketing, desarrolló labores de decano en la Facultad de Empresariales y Turismo. Actualmente, después de pasar por el Parlamento Nacional durante los años 2008 y 2009, ocupa el puesto de consejero de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria. Y es necesario decir aquí también que, además de su ya mencionado empeño en el desarrollo de la formación dual con las empresas, su labor en el impulso de la Ciudad de la Cultura de Galicia, y lo digo con la autoridad de ser un visitante asiduo, es muy notable. Y sin más preámbulos, les dejo a ustedes con Jesús Vázquez, al que le ruego que tome la palabra. Moitísimas grazas, queridas autoridades, queridos amigos, empresarios, empresarias, membros da prensa, bos días. Antes de nada, quixera lanzar unha aperta moi forte e darlle moitos ánimos ao profesor Neiras Vilas para unha pronta recuperación dende aquí. Pois, bueno, creemos que unha persoa que é necesaria e amiga dende aquí, dende logo, unha aperta moi forte. En primeiro lugar, moitas grazas á Nueva Economía Forum por terme convidado a participar neste almorzo informativo de Forum Europa Tribuna Galicia. Gracias a si mesmos, patrocinadores, Banco Pastor e Audasa, e grazas, por suposto, a todos vostedes pola súa presencia neste Fórum Europa. Sen dúbida, unha das mellores tribunas de diálogo sobre aspectos cruciais da nosa sociedade, cultura, educación, política e economía que temos en España. É un privilexio para min estar entre estas centenarias paredes deste hostal dos Reis Católicos, testemuña de tantas e tan sabias palabras para poder falarlles da aposta do Goberno galego pola formación profesional e a necesaria implicación do empresariado en Galicia. Quero agradecer tamén as palabras do presidente do Grupo Pérez Rumbao e amigo Emilio Pérez Nieto, polas súas palabras hacia min. A ninguén se lle oculta que o deterioro experimentado polas principais nacións desenvolvidas desde o comenzo da crise económica mundial nos primeiros anos do 2000, aínda que non se deixou ver o seu lado máis temible ata a quebra de Lehman Brothers nos Estados Unidos. Os seus efectos sobre o comercio e sobre os fluxos financeiros globais, así como a incerteza que esta situación está a producir en mercados e consumidores, hai que sumar as reducidas expectativas de crecemento económico global para este ano que xa adiantaron varios organismos internacionais. Como ben saben, a economía da Unión Europea enfronta un persistente alto desemprego, especialmente na nosa mocidade, unha debilitada confianza de negocios e consumidores e un sector financeiro frágil. Unha situación moi complexa que, como non pode ser doutro xeito, se fai extensivo a todos os ámbitos da vida social, cultural, educativo, familiar e persoal. Semella que entramos nun círculo vicioso entre o desemprego, a caída do consumo e a falta de saídas á crise.
Neste contexto, a educación resulta básica para a transformación social, económica e cultural dun país e para a razoable mellora das nosas bases materiais de vida. Europa precisa dunha forza laboral cualificada. Os traballadores con cualificación media alta teñen maiores opcións de encontrar mellores empregos, segundo o Centro Europeo para o Desenvolvemento da Formación Profesional. No 2020, en Europa, haberá 7 millóns de empregados máis que na actualidade, pero as vacantes produciránse en profesións con elevada exigencia de coñecementos e competencia, o que nos proporciona, dende logo, unha motivación excelente para traballar nesa dirección. A pesar das elevadas tasas de paro juvenil, esa tendencia xa se deixa sentir en España, onde o ano pasado, entre a poboación de 25 a 29 anos con educación secundaria da primeira etapa ou inferior, a tasa de paro era do 41,2%, mentras que para os que remataron estudos superiores de calqueira tipo, a tasa de paro quedou nun 22,9%. Estamos, pois, a seguir a estrategia de crecemento da Unión Europea, Europa 2020, na procura dunha economía baseada no coñecemento e na innovación, que reforce os vínculos entre educación, empresa e investigación e promova o espírito emprendedor dende todos os ámbitos posibles. A sociedade precisa que o alumnado que remata a educación superior teña polo menos a oportunidade de desempeñar produtivamente esa educación. Así pois, o progreso dunha sociedade está relacionado co nivel de formación dos seus cidadáns e cada vez é máis evidente que a adquisición de coñecementos e de competencias profesionais debe realizarse desde as primeiras etapas e de xeito continuado ao longo de toda a vida. As liñas da nova Lei de Educación que prepara o Goberno español indican unha forte aposta polo desenvolvemento da formación profesional a través de novas vías como a formación profesional básica ou a dual, así como mediante o recoñecemento de competencias. Como ben saben, a formación profesional ten a súa base no Catálogo Nacional de Cualificacións Profesionais a partir do que se prepara a oferta formativa dos títulos de formación profesional. A formación profesional en España estrutúranse en torno a 26 familias profesionais que abarcan todos os sectores productivos presentes no noso país. Cada familia profesional está articulada en ciclos formativos de grado medio e grado superior. Coa reforma da Lei de Educación que prepara o Goberno Central incluirase un tercer nivel que é a FP básica como alternativa para o alumnado que non consigue graduarse en ESO e quere unha cualificación profesional coa que enlazar coa formación profesional de grado medio ou atopar emprego. Por outra banda, no conxunto de España, o 64,8% do alumnado que finaliza a súa escolaridade obrigatoria opta polo bacharelato, fronte a un 35,2% que escolle a vía da formación profesional. Estas cifras sitúan a España moi lonxe dos obxectivos marcados pola Unión Europea, nas que un 58% do estudantado que remata a escolaridade obrigatoria diríxese precisamente á formación profesional. Permítame aquí un breve inciso para aclarar que o caso galego difire de forma significativa destas cifras, xa que aquí a formación profesional experimentou unha importante mellora que a fixo máis útil e atractiva e hoxe máis do 55% da matrícula do ensino posobrigatorio é precisamente na formación profesional. Volvendo a España, no ano 2020, o horizonte de converxencia, prevese que a forza de traballo no conxunto do Estado sexa de máis de 20 millóns de persoas, un 50% das cales deberían ter polo menos un nivel medio de cualificación, que se obtén da formación profesional de grado medio, aínda que a de grado superior pode dar resposta tanto ás necesidades medias como ás de nivel superior. Actualmente, no caso español, os niveis medios de cualificación sitúase aínda no 23,1% fronte aos preto do 50%, exactamente o 48,9% que ten a Unión Europea. A economía no noso país depende en gran medida do sector servizos, aos que se dedican preto do 72% das persoas traballadoras e nos que as PEMEs e os autónomos conforman boa parte da forza produtiva. Ademais, os datos indican que a perda de emprego en España incidiu sobre todo nos cidadáns con menor formación, conservando os seus traballos as persoas mellor formadas e, como consecuencia desa formación, teñen un maior rendemento laboral. Estas cifras
non deixan de poñen de manifesto, poñen de relevancia a necesidade dunha alta cualificación académica, un concepto que se refire aos niveis educativos que proporcionan os estudos de grado universitario e a formación profesional de grado superior. Ambos, tanto a formación profesional de grado superior como os estudos de grado universitario, son niveis educativos que se complementan, configurando áreas de coñecemento e perfís profesionais que se recoñecen e precisan mutuamente e así está recollido no Marco Español de Cualificacións para a Educación Superior. Ademais, a formación profesional, atendendo ao axeitado compromiso de especialización e polivalencia que conforman os seus currículos, pode encargarse das demandas de cualificación media e superior na empresa, o que adopta dunha versatilidade moi valorada polos propios empregadores. Un aspecto a resaltar é que o alumnado que remata os ciclos formativos de grado superior ten acceso directo aos estudos universitarios relacionados coa profesión cursada en formación profesional. Son moitos os que proseguen e completan o seu currículo cun grado universitario, convalidándose parte da súa formación mediante os convenios suscritos entre a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria e as 3 universidades galegas. O recoñecemento social acadado nestes últimos anos e a aprobada empregabilidade dos estudos da formación profesional fan que o camiño á inversa tamén sexa posible. De feito, hai un 10% de titulados universitarios que deciden cursar un ciclo superior de formación profesional, pechando así o círculo do conxunto da formación superior. Unha formación superior pola que en Galicia levamos xa unha legislatura completa apostando en firme, afrontando un importante traballo normativo e organizativo para a adaptación e mellora da formación profesional aos tempos actuais e á nosa realidade socioproductiva. As actuacións xa desenvolvidas amosan a aposta decidida do Goberno galego pola formación profesional como ferramenta fundamental para asentar as bases de crecemento e do progreso da nosa comunidade, e as cifras de matriculados reflicten os bons resultados desta aposta, ao pasar dos 34.000 alumnos no ano 2008-2009 aos 47.800 alumnas e alumnos en pouco máis de 3 anos, un incremento dun 38%. Explicareilles agora brevemente algunha das liñas básicas do noso traballo que teñen como obxectivo poñer en conexión os mundos educativos e produtivo como chave para asustar de maneira máis áxil a oferta formativa ás necesidades e demandas reais do noso mercado. Un marco normativo propio, o Decreto 114/2010 de 1 de xullo, que establece a ordenación xeral da formación profesional en Galicia, regulando, mediante distintas ordes, a formación profesional inicial a distancia e semipresencial para persoas adultas, ou ben a acreditación académica da formación profesional inicial. A implantación de currículos propios que responden ás necesidades de cualificación dos sectores productivos galegos, o adianto da implantación de 27 ciclos formativos ao presente curso 2012-2013, ciclos LOCSE, no que se consideran as 2.000 horas de duración e ciclos formativos tamén de nova creación. A ampliación de rede de centros integrados de formación profesional ata chegar aos 17 actuais que ofrecen o 34% do número total de prazas. Entre as nosas previsións está seguir ampliándoa para que, cando menos, a rede chegue a impartir o 50% de toda a oferta profesional en Galicia. A implantación da formación profesional a distancia, que xa está presente en 17 centros, respondendo aos retos da formación ao longo da vida e da conciliación da vida laboral coa formación. Esta modalidade formativa terá cada vez máis relevancia tamén polos ciclos ofertados como polo número de prazas que se prevé incrementar. Compre salientar, ademais, que esta formación se realiza mediante titorías telemáticas e a través dunha plataforma propia galega. O enriquecemento dos ciclos co achegamento da formación crucial para o alumnado en idiomas, novas tecnoloxías ou asesoramento para a creación de empresas e emprendemento. A nova Lei de Educación na que se está traballando, a LOMCE, dá unha maior relevancia á formación profesional e á colaboración coas empresas.
o que reforza a necesidade de apoio mutuo entre a Administración e o sector empresarial, nas que o alumnado vive unha situación real nun contorno productivo casi idéntico ao que vai atopar nun futuro moi próximo. Durante o pasado ano, 2012, un total de 11.560 alumnas e alumnos pertencentes a 423 centros de Galicia realizaron as súas prácticas de formación en centros de traballo que denominamos FCT en 7.984 empresas. Son cifras positivas, pero para tratar de melloralas podo anunciarlles hoxe que estamos a facer cambios na normativa para flexibilizar o período no que se realiza o módulo de formación en centros de traballo, para que un maior número de empresas poida participar e deste xeito aumentar a empregabilidade dos nosos alumnos. Estudamos tamén a articulación de algún tipo de recoñecemento para as empresas que colaboren no desenvolvemento do módulo FCT da formación profesional. Porque estas empresas, moitas das cales levan máis de 20 anos colaborando coas autoridades educativas, contribúen de xeito notable para facer posible que a capacitación do alumnado da formación profesional sexa completa. E eses empresarios son moi conscientes da riqueza de contar cunha forza produtiva que xa teña realizado unha parte da súa capacitación a través da formación en centros de traballo. É por iso que, a hora de buscar un traballo acorde coas súas capacidades, o módulo de formación en centros de traballo mellora de xeito significativo a empregabilidade do alumnado que remata os seus estudos. A pesar da crise económica, da grave crise económica, a situación laboral das persoas tituladas que remataron estudos de formación profesional no curso 2009-2010 en Galicia é dun 32,7% traballando, un 38% na procura de emprega e un 27,5% que continúa a súa formación. Das persoas tituladas que atoparon emprego, un 71% o fixo antes dos 6 meses. E entre as persoas que remataron a formación en centros de traballo no ano 2011, esta porcentaxe sube ata case o 90%. A tendencia, hoxe en día, é que as persoas que cursan os ciclos de grao superior teñan unha maior empregabilidade e estabilidade no emprego. Esta situación pon de manifesto, de novo, que o mercado laboral demanda persoas cunha maior cualificación profesional, persoas preparadas para todos os niveis. Cidadáns que poden atopar outra vía de ocupación laboral ou rematar a súa formación a través das becas. A Fundación Empresa Universidade Galega, FEUGA, leva máis de 30 anos poñendo en contacto as empresas galegas e os centros de educación superior. E esa experiencia e coñecemento práctico o que acredita como unha das ferramentas coas que contamos para acadar a transferencia de coñecementos entre o sistema galego de educación superior, as empresas e a sociedade. A Consellería de Cultura e Educación e a FEUGA teñen asinado un convenio de colaboración que achega os programas de beca tamén aos titulados de ciclos de grado medio ou superior, menores de 30 anos que finalizan os seus estudos nos últimos 3 anos nalgún dos centros de formación profesional públicos de Galicia. Sen embargo, desexamos ir máis alá. En este sentido, están tendo lugar os primeiros contactos destinados a considerar a adaptación das becas para o módulo da formación en centros de traballo. Entre os pasos adiante que estamos a dar, inclúese a aposta decidida pola formación profesional dual, na que países centroeuropeos como Alemaña, Suíza ou Austria, con sistemas produtivos moi diferentes entre eles, poden servirnos de referencia, sempre adaptando a súa experiencia á nosa realidade económica. Unha experiencia que demostra a mellora da empregabilidade entre os máis novos a través da colaboración entre o sector público e as empresas. As especialidades da formación profesional establécense según o propio mercado laboral, o que significa que as empresas que teñan en todo momento man de obra coa cualificación precisa e que o alumnado asegúrase o futuro traballo en mercados relevantes e gaña un soldo mentras aprenden unha especialidade concreta. A potenciación da formación profesional dual abre para Galicia novas vías, achegando a formación ás empresas como mellor xeito de lograr que a formación profesional responda ao que demandan os empregadores, fomentando o emprendemento das persoas e afondando na relación bidireccional centro-empresa.
Como xa saberán, hai escasas semanas presentamos o proxecto experimental da formación profesional dual do ciclo de grao superior de sistemas de telecomunicacións e informáticos no Centro Integrado de Formación Profesional Politécnico de Santiago en colaboración coa empresa Coremain. A novidade desta iniciativa ven dada polo feito que se combina por primeira vez a formación curricular co traballo remunerado nunha empresa mediante un contrato laboral. A partir da vindeira semana, en concreto xa o luns, as 15 alumnas e alumnos seleccionados van traballar e adquirir coñecementos e experiencias nun centro de traballo real e recibirá formación complementaria establecida no seu currículo formativo. Deste xeito, dous anos e medio de duración do proxecto, preto do 80% se vai desenvolver nas instalacións de Coremain, mentras que algo máis do 20% terá lugar nas aulas do Centro Integrado Politécnico de Santiago. Ao superar este período, os 15 alumnados obterán unha titulación oficial coa mesma validez e condicións que calqueira dos seus compañeiros. Danse así os primeiros pasos na implantación dun sistema de aprendizaxe dual de formación profesional coparticipado entre empresas e administración, e avánzase na normativa para establecer os principios da formación ao longo da vida nas diferentes etapas, de acordo, por suposto, coa realidade empresarial galega que a situación actual, pero para o que haberá que contar tamén, sen dúbida, cunha maior implicación e unha colaboración máis directa co empresariado galego, como que demostra, por exemplo, a empresa UNVI do Grupo Pérez Rumbao, grazas, neste caso, repito e reitero, querido Emilio, coa que estamos a piques de pechar o segundo contrato de formación profesional dual, ou a máis de media dúcia de empresas de diferentes sectores productivos, algunhas delas aquí presentes, coas que as negociacións están ben avanzadas. Outra das liñas de actuación que está a desenvolver cultura e educación no eido da formación profesional, en a que conta cunha importante experiencia, é a convocatoria do proceso de avaliación, recoñecemento e acreditación de competencias profesionais adquiridas a través da experiencia laboral ou de vías non formais de formación. As persoas, ao desempeñar un traballo, aprenden, e ese saber ten que recoñecerse e acreditarse de xeito que lles permita progresar no eido económico e profesional. Os procedementos para acreditar estas competencias garanten a fiabilidade, a obxectividade e o rigor técnico da avaliación. As unidades de competencia constitúen o referente que lles proporciona a identidade profesional ás persoas aspirantes e fai posible que a transformación dos datos procedentes da súa actividade profesional e das aprendizaxes non formais en evidencias de competencia obxectivas para a avaliación do seu desempeño activo, baseándose, por suposto, nos títulos de formación profesional vixentes. Agardo ter deixado claro ao largo da miña intervención que confío plenamente no espírito emprendedor como motor da innovación, a competitividade e o crecemento da nosa economía, pero non é só unha creenza. De feito, os datos demostran que existe unha correlación positiva entre o fomento deste espírito e os resultados económicos en termos de supervivencia de empresas, creación de emprego, cambio tecnolóxico e incremento da produtividade. A educación e a formación contribúen, sen dúbida, á creación dunha cultura emprendedora, empezando polas ideas máis temperás, ao fomentar entre o alumnado as calidades persoais que constitúen a base do espírito empresarial, a creatividade, a iniciativa, a responsabilidade, a capacidade de afrontar riscos e a autonomía persoal. De acordo con esta premisa, o Plan de Emprendemento do Sistema Educativo de Galicia, EduEmprende, supón unha aposta clara pola implantación na comunidade educativa destes principios aos que fixen referencia. Así mesmo, constitúese como o marco onde coordinar as sinerxias en materia emprendedora que actúan sobre o sistema educativo, ordenado e planificando a súa aplicación. Galicia é pioneira na implantación dos viveiros de empresa en centros de formación profesional, unha iniciativa co que se conta dar resposta ás exixencias derivadas da globalización de incidir en plans e medidas que fomenten o dinamismo empresarial con empresas máis activas e innovadoras. As fases máis prácticas deste proxecto desenvólvense nos Centros Integrados de Formación Profesional, onde xa temos funcionando 9 viveiros de empresas que poñen a disposición dos seus usuarios o apoio e asesoramento de profesores e técnicos especialistas. As alumnas e alumnos contan tamén coa axuda do responsable do viveiro que acompaña o emprendedor, o futuro empresario, en todo momento.
Ademais, a rede de viveiros asesora outros proxectos en ámbitos tan diversos como, por exemplo, a produción agroecolóxica, a restauración, o comercio, a estética, a construcción ecolóxica, a bioconstrucción ou mesmo a carpintaría. Neste sentido, como dicía, concordamos completamente coa estrategia de crecemento da Unión Europea 2020 e coa idea de crecemento intelixente que significa a consolidación do coñecemento e a innovación como bases sólidas do noso crecemento futuro. Isto supón promover cooperacións e reforzar os vínculos entre educación, empresa, investigación e innovación, así como promover o espírito emprendedor desde todos os ámbitos posibles. Pero tamén supón ofrecer períodos de formación de duración tal que permitan ás persoas ir adquirindo e renovando as destrezas e capacidades precisas para garantir a súa empregabilidade a medio prazo, a adaptabilidade laboral durante toda a súa vida. Para ir rematando, voulles falar doutro xeito de apoio ás empresas nacentes, xa desde fora das aulas, pero sen esquecer, por iso, o componente formativo. Refírome, neste caso, aos espazos de coworking. Desde a Consellería de Cultura e Educación, consideramos que a abordaxe das industrias culturais, un dos nosos sectores con máis potencial, son o xeito idóneo de empezar a traballar neste proxecto de coworking, sendo a Cidade da Cultura un lugar inmellorable para facelo. Así nace Emprende Cultura Gaiás, no que profesionais independentes ou autónomos das industrias culturais alugan un espazo onde desenvolver o seu proxecto empresarial. Trátase de permitir aos profesionais multiplicar as súas posibilidades de negocio aproveitando as oportunidades dunha rede de contactos no sector e beneficiarse dun programa especial de formación e de presentación das súas ideas ao mercado. Unha idea que estudamos estender ao ámbito das humanidades, a cultura e o turismo, con novas liñas de emprendemento que lles iremos dando a coñecer no seu momento. Proxectarnos no mundo e acadar a transformación das ideas en realidades empresariais, culturais ou científicas resulta fundamental. E resulta fundamental para a nosa supervivencia como país. Sen embargo, tamén o é potenciar a nosa cultura e a nosa lingua para non perder a nosa identidade. Lograr o equilibrio e a conxunción de ambas accións é un dos nosos obxectivos principais. Posto que ninguén dubida que a educación é o grande investimento de futuro e como tal debe ser abordado acadar unha formación profesional baseada en criterios de eficiencia, calidade, excelencia e competencia e competitividade global e local para Galicia constitúe unha prioridade para este Goberno. E, pois, a nosa vontade política extrapolar as virtudes da formación profesional das que lle veño falando durante os últimos minutos a cultura e a lingua galega, convertendo as nosas particularidades en elementos diferenciais e únicos que fan imprescindibles tamén fora das nosas fronteiras. Nada máis e moitas grazas. Muchas gracias, conselleiro. Si le parece, pasamos al coloquio. Muy bien, pues muchas preguntas, distintos temas. Por empezar por uno global, es referido a la reforma educativa. Le preguntan si, más allá de su compañerismo de partido, puede opinar sobre las propuestas del ministro Wert. Sí, por suposto, claro que sí que podemos opinar sobre a reforma o que a lonza Lei Orgánica de Mellora da Calidade Educativa. Así o veño facendo xa ao longo destes últimos meses. É necesario unha reforma, en eso coincidimos, é necesario unha nova lei de educación, evidenciando evidentemente as deficiencias ou gaps que presentaban as anteriores leis, sin entrar en cuestións políticas. Dende ese punto de vista, recoñecendo evidentemente que temos en España máis dun 55% de desempregados na nosa mocidade, entendemos que é necesario, por suposto, apostar por outro modelo educativo que xa está sendo abanderado, ademais, en outros países de referencia, algúns deles os que facíamos referencia ou incluso algúns deles os que se poñen como pioneiros, como Finlandia. Por suposto, entendemos que sí é necesaria esa reforma e non é un acto de compañerismo, sino unha creencia, ademais, na propia realidade que ten un goberno, ademais, salido das urnas, neste caso, de poder poñer en marcha o que entende que é unha necesidade.
Elena Gómez, de Confapa Galicia, le plantea que el anteproyecto del 11 cuenta con la oposición de la comunidad educativa y le pregunta por qué no hay consenso. Bueno, quizáis é moi difícil, ademais por parte de distintos gobernos e de distintas persoas, quizáis sempre se intenta ese consenso, é moi difícil. Quizáis neste caso teríamos que pensar en deixar a política a un lado, o que son as siglas nun momento dado dos partidos políticos, e pensar no beneficio dos nosos alumnos e alumnas que realmente no que deberíamos. Creo que se iso se fixera, si sería factible, polo menos entre os dous grandes partidos que conforman o panorama político, pois as coincidencias eran e son moitas tamén. También le preguntan si sin el acuerdo con la comunidad educativa es viable una reforma. Bueno, hai que entender tamén, cando falamos de discrepancias dentro da comunidade educativa, temos que ter presente, por exemplo, que sí, dentro do que el Consejo Escolar del Estado, sí pasou precisamente e sí contou con apoios dentro tamén de miembros dese Consejo Escolar. Por lo tanto, entendo que, que reitero, que é necesario facer un especial esforzo para deixar, en certa medida, a veces de politizar ou de dar e intentar ver que a comunidade educativa está en contra das certas reformas, non? Temos que tratar de deixar a política a un lado e tratar de pensar precisamente no que únicamente o sistema educativo de España, neste caso tamén de Galicia, por suposto, e ver cales son as eivas, cales son as grandes lagoas que teñen e tratar de buscar solucións. ¿Cree que es momento de acabar con el mito de que la educación se arregla con más dinero? Bueno, creo que hai datos que confirman evidentemente, independentemente que os cartos, que o diñeiro sempre é un apoio fundamental, evidentemente non todo vai asociado ao que é maior incremento dos cartos. En este caso, temos a experiencia das últimas 2 décadas. Os cartos destinados á educación levan crecendo ou creceron ata o ano 2008-2009 debido aos efectos tamén da crise e non con elo melloraron os resultados a nivel educativo. José Venegas opina que la situación de la formación actual presenta graves carencias en conceptos como el esfuerzo, el sacrificio, el trabajo, la competitividad, la responsabilidad, etc. Y le pregunta si se va a hacer algo para mejorar la formación de estos conceptos. Estás intentando facer, pero temos que ter que en este caso non é unha cuestión só da comunidade escolar ou do propio centro educativo ou do propio modelo educativo. Neste caso é necesario contar cas propias familias. A parte que pasa un alumno no seu centro escolar é mínima ao longo da vida dunha persoa. Polo tanto, algo falla no propio sistema a nivel xeral cando isto está pasando na propia comunidade educativa ou dentro do centro escolar ou referíndonos ao propio sistema educativo. Creo que neste caso o tratar de poñer en valor cuestións como o esforzo, o mérito, a superación, o que non é igual un 10 que un 5, parte dende que un rapaz nace. Polo tanto, non se pode só centrar na parte educativa nin culpar a parte educativa do problema que moitas veces vivimos na sociedade. Hay varias preguntas relacionadas con el tema de la formación profesional. La primera que le traslado le plantea ¿cuándo se empezará a notar la reforma de la formación profesional, puesto que toda reforma necesita plazos de implantación? Bueno, evidentemente, como ven, fai referencia a propia persoa que pregunta, cando falamos de reformas no modelo educativo nunca se ven a curto prazo, sempre necesita sentarse en unha serie de anos. Creo que aquí en Galicia os resultados son visibles, empezan a ser visibles despois dunha legislatura. Antes daba datos conforme o incremento de alumnos na formación profesional, o incremento é en torno a un 38% e ademais está refrendado con datos a nivel de empregabilidade. É certo que estamos nun contexto dunha grave crise económica, polo tanto, se a situación fose outra, estou seguro que tamén os datos de empregabilidade serían outros. Pero sí que é certo que o interés de todas as administracións, non só galegas, sino neste caso incluso do propia administración estatal, agora e xa fai anos, por potenciar a formación profesional, eu creo que se está dando os primeiros pasos e os primeiros recoñecementos. La formación profesional ha perdido prestigio entre la sociedad durante muchos años. Además de reformarla, ¿haría falta hacer algo para que recuperara ese prestigio? Bueno, precisamente o tratar
precisamente cando unha persoa como un conselleiro ou un ministro trata de levar a formación profesional como un dos elementos básicos das súas leis, precisamente está tratando de darlle ese enfoque que todos desexamos. De todos modos, a cuestión cambiou nesta última década neste sentido moitísimo, e proba dela, reitero, é que un 10% dos alumnos, por exemplo, en Galicia, que optan polos ciclos superiores de formación profesional son alumnos que veñen das propias universidades e que veñen cos estudios terminados nas universidades. Polo tanto, quere decir que ese desprestixio que o millor tiña a formación profesional hoxe en día empeza a ser un pouco pasado. Por suposto que temos que seguir dando pasos máis significativos tamén. Una pregunta moi concreta. ¿Puede darse el paso de formación profesional básica a ciclo medio sin título de ESO? Non, evidentemente, tal cual está hoxe recollido na LOMCE, independentemente que é un anteproxecto que todavía pode mudar ou sufrir cambios significativos, o que sí aparece é a posibilidade de que un alumno de formación profesional, unha vez desenvolva ou aprobe o que son as competencias os contidos, evidentemente, realice unha proba que ten que estar, neste caso, regulada a nivel estatal, bueno, pois, en este caso, pode acceder a eso e despois tería que facer unha proba para poder acceder ao ciclo, aos ciclos medios. Pero reitero que estamos falando dun anteproxecto, polo tanto, pode haber cambios neste sentido. Otra pregunta, otro caso muy concreto que le plantean. Suponiendo un alumno de más de 16 años que no accede a un nivel de formación mínima y que tampoco está en condiciones de afrontar la formación profesional con garantía, ¿hay que darlo por perdido? Nunca. É precisamente onde quizáis hai que facer o maior esforzo para tratar de recuperalo e a súa integración dentro do sistema educativo novamente. Creo que neste caso a formación profesional é un dos elementos ou é un dos obxectivos que persigue precisamente. A formación profesional básica, creo que quixen referencia a esa implicación dentro da lei, é precisamente un dos obxectivos que trata de perseguir. Ana María Alonso, de Unión Progreso y Democracia, le pregunta si se le puede exigir a las empresas un compromiso de porcentaje de contratos laborales a los grupos de formación. Bueno, creo que as empresas o que temos que facer dentro da administración pública é colaborar para tratar de buscar alternativas á nosa mocidade. A palabra exigencia creo que non neste caso propia na medida en que ademais as empresas, proba dela, son esas casi 8.000 empresas que só colaboran con educación, pero aquí teño a miña compañera de traballo, ela tamén hai centos, miles de empresas, non sei o dato en concreto, que veñen traballando no que é a formación tamén continua ou a ocupacional, neste caso. Polo tanto, as empresas veñen colaborando, están facendo neste momento un esforzo moi importante. Proba delo o temos neste caso que a formación profesional dual, o luns ponse en marcha a formación profesional, que é unha experiencia piloto, pero única en toda España, neste caso, por certas características que van asociado a ese proxecto concreto, pero en breves tamén firmaremos, que está moi avanzado, co Grupo Pérez Rumbao, en concreto con UNVI, aquí presente, pero temos en riba da mesa preto de 10 proxectos máis que se poden configurar ao longo dos meses que veñen. También le preguntan en qué consisten los cambios de la normativa de los módulos de formación en los centros de trabajo para que puedan participar más empresas. Bueno, neste caso temos que ter, neste momento, por eso antes falábamos do adianto tamén do que son os ciclos LOCSE. A aplicación da LOCSE e a adaptación dos ciclos en base á Lei de Cualificacións do ano 2002 e despois o que é a LOCSE supón que a formación en centros de traballo é cada vez maior, o porcentaxe de horas que desenvolve o alumno na empresa é maior. Neste momento poden estar entre 400 horas de media, depende tamén dos ciclos, pode variar. Que a formación profesional dual, precisamente o que perseguimos é que esta porcentaxe se pode incrementar ata o 70 ou o 75%, de maneira que a inmensa maioría das 2.000 horas que pode implicar un ciclo se desenvolvan na propia empresa. E, por suposto, por eso falábamos antes de dar os pasos tamén de cara a unha modificación normativa que permita ás empresas unha maior mobilidade. Evidentemente, a empresa ten o seu modo de operar e a administración, ou en este caso o sistema educativo, non pode ser unha interferencia no modo de operar, por eso ten que haber un proxecto de colaboración conxunto que no caso de Coremai ou no caso de UNVI, pois son moitos meses os que levamos falando neste caso para precisamente non interferir, máis que nada buscar unha colaboración, un traballo conxunto que redunda na empregabilidade dos alumnos.
Desde Radio Galega le preguntan qué piensa de la denuncia de los sindicatos sobre que la formación profesional dual estaría siendo usada por las empresas para despedir trabajadores y sustituirlos por estudiantes. Y citan el caso de Coremain. Bueno, temos que pensar. Hai un problema en concreto en España, que máis do 55% da nosa mocidade non ten traballo. Estamos falando, creo recordar, de en torno a 1 millón de xóvenes. En Galicia ese porcentaxe son 8 puntos menos, polo diferencial que temos con respecto a España a noso favor. En Galicia estamos falando, creo que de 30 e algo mil xóvenes que están nesta situación. Polo tanto, a Administración o que ten que traballar é para procurar un emprego a nosa mocidade. Creo que neste caso non se trata nin de jobs, nin de sacarlle o traballo a profesionais que veñen desenvolvendo o seu traballo das empresas, e así o manifestou ademais a propia empresa. Creo que se trata de buscar un futuro a nosa mocidade. En ese esforzo entre a Administración educativa e as empresas debería de estar a man tendida dos sindicatos, non buscando neste caso todavía intentar poñerlle maiores trabas o que é un problema que sufre a nosa mocidade. Pasando a la universidad, desde la cadena SER le preguntan si cree que los rectores se van a ver obligados a una fuerte subida de las tasas universitarias. Pois, en concreto, non. Aquí están presentes dos reitores que lle agradezo. Eles saben cal é a opinión da Consellería, saben cal é o esforzo que estamos facendo nós. Nós somos conscientes do esforzo e do bo traballo que están facendo as universidades, dos problemas que ten a Administración Pública en xeral, porque estamos atravesando un momento moi difícil. Eles, como parte da Administración Pública, están suxeitos á mesma normativa que a Administración Pública galega e, por tanto, non. E, por suposto, é un compromiso tanto dos reitores, creo, neste caso, que vamos a falar todos en conxunto, como da Administración galega, para que a crise non incida, neste caso, na nosa mocidade. É unha aposta deste Goberno, contou co apoio dos reitores desde o primeiro momento, vimos traballando 4 anos e vamos a seguir traballando 4 anos máis xuntos para procurar que a nosa universidade sexa de máis excelencia, está dando moi bons pasos, levan feito un traballo, e dende aquí o meu agradecemento ás universidades, no que é incluso a reformulación dos seus graos, máster e doutoramentos, un esforzo que desde logo non se están vivindo en outras comunidades, pero vamos a seguir traballando xuntos para procurar, evidentemente, reitero, en primeiro lugar, unha universidade de excelencia internacional de recoñecemento e, por outro lado, para que a nosa mocidade non pague os efectos desta crise. Desde la abogada de Galicia le preguntan si va a acatar finalmente la sentencia del Tribunal Superior sobre el decreto del plurilingüismo. Bueno, neste momento o que sí podemos decir é que o único que hai é un paso preceptivo que foi un personamento. Neste momento é o que hai. Hay varias preguntas relacionadas con los idiomas extranjeros, con las lenguas. Le preguntan en general cómo está este asunto en la educación en Galicia. Bueno, igual que antes facía referencia a que todo cambio no proceso ou no sistema educativo non se ve a curto prazo, no caso do plurilingüismo, no caso da implantación de linguas estranxeiras, creo que o esforzo que se leva facendo nesta última legislatura foi, dende logo, e así creo que foi recoñecido pola sociedade, moi importante. Estamos falando neste momento de, creo recordar, en torno a 150 centros plurilingües en Galicia, de máis de 2.400 seccións bilingües. Estamos falando de máis de 400 auxiliares de conversa e, ademais, con un incremento moi sustancial tamén de apoio ás propias escolas oficiais de idiomas que xogan un papel importante tamén no que é a aprendizaxe das linguas estranxeiras na sociedade galega. Son varias as seccións dependentes de escolas oficiais que se levan posto en zonas do rural ou non pretas ás capitales galegas e, por outro lado, tamén o incremento do que son as linguas que se ofertan nos propios centros de idiomas. Hay varias preguntas relacionadas con la crisis y la educación, la interrelación entre una cosa y la otra. Por ejemplo, le preguntan si cree que la crisis está motivando un incremento del abandono.
O abandono escolar é unha variable que depende de moitísimas variables exógenas ao propio sistema educativo. É unha variable que, se vai máis asociada ao propio sistema educativo, moitas veces falamos de abandono, fracaso escolar e o utilizamos como unha ferramenta. Sí que é certo que, en concreto, o abandono escolar pode ter moitísimas ou ten moitísimas derivadas e hai moitísimas implicacións que inciden. Evidentemente, a crise nun momento dado económica pode afectar o abandono escolar, na medida en que a crise está facendo que gran parte da nosa mocidade estese formada, estese indo fora de Galicia para atopar traballo. Eso fai precisamente que en moitos casos se está baleirando, que se está en certa medida, digamos que gran parte dos esforzos económicos e do investimento educativo que se está facendo en Galicia, o saben os propios reitores aquí presentes, pois en moitos casos están buscando traballo fora da nosa comunidade. Por tanto, eso sí repercute no abandono escolar, na medida en que as persoas que sí teñen esa formación abandonan Galicia, moitas veces quedando as persoas con menor cualificación precisamente dentro do territorio. ¿Compartiría usted entonces, es otra pregunta que le planteaban, la opinión que se está extendiendo de que se están yendo al extranjero los mejores? Bueno, estáse indo ao estranxeiro, pero quero dicir, a mobilidade é un factor esencial, pero a mobilidade, independentemente de que neste caso se está asociando á crise, é un factor que dende a propia universidade ou da educación superior sempre promovemos, o digo tamén como membro da comunidade educativa, como profesor universitario e no seu caso, no seu momento, como decano. Quero dicir, hai que atender que evidentemente nun momento dado agora ese porcentaxe de persoas que están indo fora por circunstancias suxeitas á crise é maior, por suposto, pero non en todo caso estamos dicindo ou falando dos mellores. Cambiando que pode ser, evidentemente, o que quero decir é que gran parte tamén dos mellores estáse quedando tamén na nosa terra, no sistema de investigación dentro das propias universidades ou tamén captados polas propias empresas galegas. Cambiando de asunto, le preguntan si comparte el criterio del Gobierno de Andalucía o qué le parece ese criterio de eliminar los conciertos de los colegios que segregan. Bueno, temos que atender, ante todo, evidentemente, ou en primeiro lugar, a suposta legalidade, e iso determinará no seu momento o Tribunal Superior de Xustiza de Andalucía. Neste momento hai unhas sentencias do Tribunal Supremo, quero recordar, evidentemente, onde lle daba razón a Andalucía. Pero neste momento tamén é certo que hai unha lei de orzamentos, unha lei de presupuestos a nivel estatal que establece esa posibilidade. Por lo tanto, neste caso, Andalucía adoptou unha decisión, eu non teño nada que decir con respecto ás decisións que adoptan outras comunidades autónomas. En Galicia adoptamos outra decisión totalmente distinta, pero neste caso, serán os tribunales superiores neste caso os que teñan que decidir si esa decisión ao final será compartida ou non pola xusticia. Antonio de la Iglesia, de la Federación de Autismo de Galicia, le plantea la preocupación porque los diagnósticos de niños con TEA están creciendo exponencialmente y las inversiones en infraestructuras están congeladas por la situación. La pregunta que le plantea es por qué las asociaciones no pueden ubicar aulas específicas en el espacio físico de los centros ordinarios, con lo que conllevaría de ahorro. Bueno, porque hai cuestións moitas veces legais, neste caso, que dificultan ese tipo de procesos. O que sí podemos decir, e o reitero neste caso públicamente ante un auditorio ademais excelente, é que o esforzo que leva feito a Xunta no que é a atención de educación de necesidades educativas especiais quedou de manifesto. Neste momento son preto de 3.500 os especialistas que están atendendo dentro do sistema público as necesidades de persoas, repito, con necesidades educativas especiales. Estamos falando de máis de preto de 2.000 membros só entre audición e linguaxe e pedagogos terapeutas. É unha das áreas que sí se leva incrementado o número de docentes, de profesores nesas áreas ao longo destos anos, a pesar da crise, en ningún momento deixou de disminuirse neste caso. E, ademais, este ano volvemos a convocar unhas oposicións pensando tamén, neste caso, nesa aposta polo que é as persoas con necesidades educativas especiais. Por outra parte, a Xunta, neste caso, está facendo un esforzo tamén moi grande de investimento, en algúns casos para favorecer esa integración, para a accesibilidade e para dotar os centros dos recursos necesarios para poder levar a cabo esa educación, digamos, que dé resultados.
Volviendo al tema de la formación profesional, porque han llegado dos nuevas preguntas sobre eso, Iago Fontán, de Coasa Componentes Aeronáuticos, le plantea que muchas veces no están disponibles recursos estructurales en las empresas para impartir el módulo técnico. La pregunta que le plantea es si se prevé flexibilizar este punto para minimizar el impacto en la actividad diaria de las compañías. En este caso é unha das cuestións que se está traballando precisamente e ademais que neste caso temos que traballar. Hai un AL11 que é un anteproxecto que nos vai abrir tamén as portas, evidentemente, o flexibilizar para dar pasos adiante de cara á formación profesional dual. En este caso convido a Coasa, neste caso, a que podemos falar e sentarnos, pois cando falamos dun proxecto dual, detrás dese proxecto dual hai meses de reunións entre membros da propia empresa, técnicos da propia empresa e técnicos da nosa Consellería, que despois outro día se plasmou nese convenio con Coremain, que próximamente se fará con UNVI, pero que, repito, que detrás hai unha negociación porque cada empresa é concreta, cada situación, cada proxecto de formación profesional dual é único neste sentido e vai a xurdir do que é a negociación e a flexibilización dese proceso entre ambas as dúas partes. Otra pregunta que le plantean es si entre todos, pero sobre todo las empresas, deberíamos empezar a pensar en que la formación no se acaba nunca. Bueno, sí, é que a formación evidentemente non se acaba nunca e esa aposta e ademais é o obxectivo. Estamos neste momento plantexando e dentro desta legislatura se pondrá en marcha unha lei de formación permanente que foi un dos compromisos que adquirimos precisamente atendendo a que esa formación non a formación do empregado, a formación das persoas non ten nunca un fin, ten un inicio que coincide con nacemento e ten un fin, evidentemente, que se supón que será no momento do falecemento, pero entendemos que esa formación é continua ao longo da vida. Hablaba usted antes del abandono y María Belén Iglesias le plantea cuáles son las diferencias sustanciales en cuanto a fracaso escolar entre la LOCSE y el anteproyecto de ley actualmente en curso. Bueno, aí estamos incidindo precisamente con respecto ao que é a formación profesional básica que precisamente busca incidir nesa parte da mocidade desos rapaces de 15 anos, 14, 15 anos que tendo problemas para obter o título da ESO que probablemente se poidan decantar precisamente hacia esa formación profesional sin que eso signifique pechar o ciclo. O ideal sería que unha vez que se elisa unha opción nunca se peche ese ciclo de maneira que o alumno poida volver a retornar. Pode ser precisamente viable que un alumno opte pola formación profesional, que dé os pasos consecuentes neste caso e que poida acabar evidentemente ou retomar o que é digamos, o eixe do bacharelato neste caso. Hay una pregunta relacionada con un organismo que, si lo leo bien, se llama GADIC, que lleva 4 meses sin director y le preguntan por qué lleva 4 meses sin director y si hay candidato para dirigir ese ente. Bueno, de entrada temos que decir que tomamos posesión o 4 de novembro como novo goberno, polo tanto esa decisión de decembro, que foi a toma de posesión e a partir de aí hai o plantexamento, todavía estamos evidentemente con cambios e un dos nosos obxectivos e próximamente será unha realidade. En términos generales, el futuro demográfico de Galicia, ¿cómo va a afectar a su sistema educativo o cómo puede afectarle? Eu creo que está na mente de todos que evidentemente en algunhas zonas temos un problema derivado precisamente da falta de natalidade, pero bueno, teremos que poñer os esforzos vai máis alado que o propio sistema educativo para evitar precisamente pois ese abandono probablemente das zonas do interior. Eu que pertenzo a unha provincia fermosa pero de interior e que sufre esas consecuencias, pois o noso día a día precisamente é loitar contra esa situación onde vamos a centros que no seu día tiveron 300, 400 ou 500 alumnos e neste momento atópanse 10, 11, 15 ou 25 rapaces só na cuestión de 10, 15, 20 anos que se dá esta situación. Por lo tanto, temos que poñer os medios necesarios, pero tamén temos que poñer os medios necesarios para que esos rapaces teñan unha educación de calidade e de excelencia e igualdade de oportunidades que aqueles rapaces que están nas principais capitais. Hablábamos antes de las jóvenes que tienen que irse al extranjero a buscar trabajo. La pregunta que le plantean es si, ya que son gente muy cualificada, ¿no deberían haber acuerdos bilaterales entre países, por ejemplo, europeos, para facilitar ese tránsito?
Bueno, as comunidades administrativas, neste caso a administración, xa desenvolve de feito convenios con outras administracións de outros países ou de outros landers ou de outras provincias, no caso de Francia, para precisamente tratar de favorecer esa formación e ese intercambio de experiencias de profesorado e de alumnos, tamén precisamente tratando de facilitar a formación dentro do que é un mundo global. Las dos últimas preguntas que le traslado tienen que ver un poco con la política en general. La primera es si es más difícil que nunca ejercer ahora la política. Bueno, supoño que a resposta tería que ser sí. Eu teño unha experiencia na vida política de 5 anos, polo tanto, quizáis teríamos que estar aquí persoas que ocuparon postos políticos fai 30, fai 20, fai 10, e os que ocupamos os ser responsabilidade. O que si podo garantir é que os ter responsabilidades de calquer índole en xestión, dentro das propias universidades, a propia administración, as deputacións, a calquer órgano, é moi difícil. É máis nun ambiente pois tan pouco propicio onde a clase política estamos tan denotada. ¿Y cree que la clase política en general debería hacer algo para recuperar ese acercamiento a la sociedad? Que no está haciendo, digo. Pero creo que temos que colaborar todos. Creo que foi parte de toda a sociedade, de todas as institucións e órganos que teñen capacidade tamén para proxectar esa imaxe, pois evidentemente axudar nun contexto. Si España está pasando por unha grave crise económica na que Galicia non é allea porque forma parte precisamente deste fermoso país de países que é España, bueno, pois evidentemente o que teríamos todos neste caso, eu o digo habitualmente, o reitero, é traballar todos en un mesmo sentido e non tratar de desprestixiarnos uns aos outros, co cual evidentemente nun contexto de unha grave crise económica hai unha base que é moi proclive neste momento a certos problemas. Pues uno de los problemas que está todos los días, lamentablemente, en los periódicos es la corrupción. Sin entrar a ninguno de los casos, aunque algunas preguntas que han llegado citan varios, pero todas coinciden en un punto que tiene relación con su departamento, y es si la educación podría hacer algo para combatir la corrupción. Volvo a reiterar, neste caso, antes fixen resposta a unha pregunta, en este caso, moitas veces é que pensamos que a comunidade educativa, que o profesorado é o culpable de todos os males, e creo que a comunidade educativa funciona se a sociedade colabora ca comunidade educativa. Entonces, non se pode pensar que a educación pode resolver. A educación é unha parte, o intentamos reflexar todos os días, non? Un rapaz entra nun colexio e o tempo que pasa nese colexio é de un X número de horas, pero a súa educación non finaliza ao salir dese colexio, nin comeza nin remata ca súa entrada no colexio. Por lo tanto, creo que é un traballo de toda a sociedade para tratar precisamente de loitar contra os posibles casos de corrupción. Muy bien, pues le decía que era la última, y lo era, agradeciéndoos que nos haya acompañado esta mañana, agradeciendo su intervención y su colaboración para que el coloquio hayamos podido cumplir todas las preguntas que habían llegado. Yo le traslado la palabra a José María Arias, presidente de Banco Pastor, para que cierre el acto. Autoridades, señoras, señores, queridos amigos, concluye hoy una nueva jornada del Fórum Europa, Tribuna de Galicia, y a mí me gustaría, en primer lugar, expresar nuestra gratitud a Emilio Pérez Nieto por su magnífica introducción y a nuestro consejero, don Jesús Vázquez, por su extraordinaria intervención en la que realmente lo que está poniendo de manifiesto cómo conseguir la transición de una sociedad del talento hacia una economía del talento. La segunda sin la primera es absolutamente imposible, pero la primera sin la segunda es absolutamente inútil, porque siguiendo el viejo refrán de que no hay viento favorable si nunca se sabe a dónde va uno. Y esto porque no nos debemos olvidar que la formación y la educación es una herramienta para conseguir un fin. España consiguió lo primero. Realmente desde los años 70 hemos multiplicado por 4 el número de titulados y por 2 el número de titulados de grado medio. Y ahora toca, como él exponía extraordinariamente bien, cómo hacer que esa educación, esa formación empiece a encajar dentro de lo que son las necesidades actuales de nuestro tejido empresarial, en una situación y una apuesta constante, cambiando lo que es la percepción de nuestra sociedad, en la que muchas veces hemos puesto de manifiesto que si no eres titulado prácticamente no eres nada,
cuando representa una extraordinaria equivocación y un atraso para nuestro país. A mí sí me gustaría hacer una apuesta, yo se lo he planteado antes, me ha dicho que es muy difícil. Este país consiguió una gran victoria, o está a punto de conseguir una gran victoria, cuando hizo un pacto de Estado para derrotar el terrorismo. Bien, pues yo creo que sería el momento de hacer un gran pacto de Estado para cambiar lo que una persona dijo no hace mucho tiempo, que deseaba cambiar el modelo productivo de este país. Y para cambiar el modelo productivo, lo que es fundamental es cambiar el sistema educativo. Y eso es algo que se dice pronto, pero que lleva como mínimo una generación. Necesitamos un pacto que trascienda los ideales, los planteamientos políticos y las legislaturas para determinar de verdad qué queremos de este país en los próximos 20 o 30 años y empezar a trabajar desde ahora intentando atisbar cuáles son las necesidades que este país demandará para por lo menos situarlo a la cabeza o en la punta de lanza de los países más avanzados del mundo. Yo ya sé que esto es difícil, es complicado y posiblemente es caro. Otros países ya lo están haciendo. Japón tiene el mejor, con Corea del Sur, el mejor sistema educativo del mundo. Japón hoy en día es la tercera economía del mundo, lo ha sido la segunda hasta hace muy poco. Y el desarrollo de Corea del Sur es exponencial año tras año. Se puede hacer, no es imposible y desde luego si alguien dice que es caro, alguien dijo en una ocasión que si creen que la educación es cara, imagínense cuál es el coste de la no educación. Nada más, muchísimas gracias a todos por su presencia, reitero mi enhorabuena y mi felicitación a nuestro consejero y los espero dentro de próximas fechas. Muchas gracias a todos.